Deixadesme afinar un pouco, verdad? Vos pensades que se pode tocar reggaetón nun chelo? Bueno, vou facer 4 notas, a partir de a ver que podemos facer. Bueno, parece que temos unha pequena base de reggaetón, non? Ahora quero a vosa axuda, por favor. Entón, vou facer un pequeno troco a isto, pero necesito unha resposta. Se pode ser enérxica, pois mellor. Vale, non está mal, para a vez primeira. Está super ben, de feito. Estou super contento porque tiña un pouco de medo, pero guai. Podemos facelo outra vez. Vou facer un pouco de director, vale? Se me permitides, por suposto. Sí, va. Vale, guai. Isto xa é outra cousa. Moi ben, bravo. Un aplauso para todos. Coincidiredes comigo en que o reggaetón é unha sintonía planetaria hoxe en día. Non vou dicir nada máis respecto ao reggaetón. Coincidiredes tamén en que sabedes que era isto que tocábamos ao final? Que cantabades vos comigo? Ben, e de Beethoven sabedes que era? Bravo, hai melómanos pola sala. Era o principio da Quinta Sinfonía de Beethoven, en concreto. Todos sabemos que é un monumento do Occidente, da cultura occidental, patrimonio da humanidade, pero a min gustaríame saber cantos de vos escoitachedes esta sinfonía enteira. Podes levantar a man, erguer a man. Vale, non está mal. Ou está ben ou mal, da igual. Cantos de vos escoitachedes esta sinfonía en vivo? Non vexo moi ben, 4 ou 5 mans por aí, moi ben. Xa vou dicir agora unha cousa. Para min, pode ser que o reggaetón sexa unha sintonía planetaria, pero para min a música clásica é parte da banda sonora das nosas vidas, e moitas veces non o sabemos. Eu tiven a sorte, a inmensa fortuna de nacer nunha familia de músicos, musical, co cal, dende que nacín prácticamente, era o idioma que se falaba na miña casa. Nunca me plantexei, meu pai é músico, tocaba o violín, nunca tiven a percepción de que facía unha música especial ou diferente ou máis erudita, aínda que se coñece a música clásica como erudita ou culta. Simplemente era música que facía na casa, que se escoitaba, e era música coa que xogaba eu. Co cal non fixen discriminación consciente, simplemente me parecía moi boa, e cando escoitaba outra música, pois non a escoitaba porque me gustaba máis a de casa. O tema é que estaredes comigo tamén en que hai moitos tópicos ao redor da música en xeral, non? A ver, a música, como podedes comprobar nesta foto, que desprende moita forza, non? O poder da música, como une a xente, o poder social que ten, eso non cabe dúbida que é así. Tamén estaredes comigo en que hai outras frases feitas, como, que sei, por exemplo, que a música amasa as fieras, non? Por exemplo, esta nosa fiera que temos na casa, Lupo, que a verdad que cando toco sempre está bastante tranquilo. Penso que ademais dos tópicos, e respeto falando máis en concreto da música clásica, os tópicos pasan a ser clichés moitas veces, e os clichés poden derivar incluso en prexuizos ao respecto, non? Clichés dos que estou acostumbrado a escoitar son, por exemplo, eu non escoito música clásica porque non a entendo. Escoitachedes esta frase algunha vez? Bueno, eu escoitei moitas veces como unha excusa, non? A ver, eu non deixo de ir a un museo, porque eu non son entendido en pintura, non deixo de ir ao Museo do Prado. Vou ao Museo do Prado e me deixo levar por o que sucede no Museo do Prado. Haberá obras que me atrapan, haberá obras que non me atrapan, que me digan cousas, que non me digan nada, que entenda, que non entenda en absoluto. O caso é que penso que na experiencia artística é necesario facer un afondamento grande. Pode ser que sexa a gran diferencia entre o puro entretemento, falo en concreto da música, e a pura arte. O entretemento, a función principal é a evasión, penso. A arte pode evadir, pero non creo que esa a función principal. A función principal pode ser outra, pode ser mover os sentimentos, as emocións. Bueno, a min gustoume isto do principio que fixemos do Beethoven, non? Gostouvos a vos?
A mí gustaría facer unha especie de trivial musical hoxe. Vou aproveitar que hai moita xente ou algo que me fai ilusión. Entón, se vos parece, tedes que adiviñar que vou tocar, que obra é, ou fragmento de que obra é o compositor, vale? Entón, vai a primeira que vou facer. Vou dar unha pista, vale? Esta música aparece nunha película, nun thriller dos anos 90, que é unha pasada. Bueno, o autor é un dos meus favoritos. Despois falamos. Bueno, gracias. Esta é a primeira do trivial, vale? Curiosamente, esta música é tan serena e tan maravillosa. Bueno, isto realmente originalmente é para teclado, é unha pista máis que vos dou. Sae nunha escena da película tremenda, especialmente sangrienta. Esta película, a min, esta escena en particular, faime reflexionar moito sobre a natureza humana, non? E realmente a escena é brutal e a música é esta, non? Chama bastante a atención. Bueno, volvendo ao tema dos tópicos e dos clichés, eu penso que teño unha teoría, non? Un dos clichés que máis me molesta, entre comillas, é o de que a música é aburrida, a música clásica en particular é aburrida. Bueno, un cliché tamén moi común. A música clásica relaxa un montón. Eu expoño a música clásica para estudiar, non? Bueno, a verdade que se os compositores de aí 200, 300 anos escoitaran isto, pois fliparían bastante, penso, porque non creo que fora a razón para que escribían. A ver, pensade que as partituras que escribían eran unha extensión deles, das súas vidas, dun xeito consciente ou inconsciente. Co cal, se simplemente relaxaban, penso que trataban de facer outra cousa, de mover as emocións, e pensade que as emocións poden mover conciencias tamén. Eu sosteño unha teoría sobre o tema de cliché este de música clásica aburrida que relaxa e todo isto. A ver, se vos parades a pensar, pensade en sitios onde se escoita música clásica. Mogollón de sitios, restaurantes, ascensores. Certo ou non? Pensade estacións, estación de metro, de autobuses, aeroportos, mogollón de sitios. Seguro que vos saben moitos máis. Eu aprecio que esa música, en moitas ocasións, está distorsionada. Son versións difuminadas, con, sabedes o típico disco Adagio algo, non? Adagio Karajan ou algo, ou Relaxing Classical Music for Relax, ou algo de eso, Classical Music for Relax. Sí, pois isto é moi común. A música clásica hai que escoitala en vivo, porque a experiencia é esa, a conexión que se produce, como pode haber ahora aquí, ou se vai ben a cousa, ou nun concerto. Ese proceso, esa enerxía que vai fluindo dun lado para outro. Co cal, a música da que falaba, que se está escoitando por dos lados, que está distorsionada, ten unha función de pura evasión. En este caso, máis que de evasión, é como música de fondo que non moleste. Por iso sosteño esa teoría de que está feito case a propósito. E a música clásica, a música en xeral, debe molestar. Entende de molestar, metafóricamente falando. Debe molestar porque non creo que este feita para quedarse un empanado. Esta música que me van poñer ou que está empezando a sonar ahora, non sei se... Sí. Bueno, isto igual algún xa está empezando a recoñecer que e senón seguro que dentro de 30 segundos, máis ou menos, saberedes o que. A ver, a xente que escoita isto automáticamente quere ir ao salón, correndo,
coller unha cerveza, plantarse e disfrutar. Haberá outra xente que directamente vai a dar un paseo co can e ademais aproveitará que non hai ninguén na rúa. Sí, estades no certo. Esta música chula, chulísima. Sabedes o que é xa? Bueno, se non sabedes en 10 segundos. 15, un pouco máis. Ben. Ahora seguro que sí. Está guai, non? Champions League, tema da Champions League, maravilloso. Quero automáticamente poñer outra cousa que vos pode lembrar o que acabades de escoitar. É o normal que vos lembre o que acabades de escoitar. Porque é a música que se tomou para facer o hino da Champions League. Música original, digamos. Podedes estar vendo unha performance en directo. Podedes aplaudir, Eu non sei, estou farto de escoitar este vídeo, escoitalo, velo, e me pon os pelos de punta. Está outro do Trivial, vale? Xa vos din unha pista, é a música original na que se baseou o tema da Champions League. Vou dar unha pista máis, vale? Se queredes tuitearme as respostas, son runerchelo en @runercello, runerchelo en Twitter, por se queredes que falemos un pouco. O que escribiu esta obra, o compositor que escribiu esta obra, foi un dos pioneiros na historia da música en concebir a música como un negocio. Hai moito tempo. Como un negocio no sentido de cobrar entradas, por exemplo, polos concertos, de crear sociedades de concertos, de pagar os músicos que tocaban. Estou seguro que ese tipo teríalle gustado mogollón soar nos estadios de fútbol do século XXI, a súa música. Estou segurísimo. Tiña unha visión de negocio moi potente, ademais de ser un xenio. A min encántame a forza que ten o directo, non sei se aprezades o mesmo. Cando pensamos en música clásica e nunha expresión de música clásica en directo, a moitos os virá a cabeza a ópera, posiblemente, non? A ópera conxuga, abrangue todo. Pensade, a música, literatura, a historia, o libreto tira de historia, moitas veces de feitos históricos. Pensade, non sei, en óperas como Aida de Verdi, por exemplo, o Antigo Exipto. Arquitectura, o teatro, forma de cuncha, que continúa no escenario
transformándose no mundo máxico da ópera. Pensade que nese escenario, no fondo, nos volúmenes arquitectónicos, hai escultura tamén. Ainda que ese sea de cartón pedra, está a escultura. Pensade tamén que hai máis cousas. Por exemplo, os figurantes que bailan contén a danza tamén. O sea, realmente fascinante, a mí parecemo. Estamos tan obsesionados no século XXI coa experiencia 3D, realidade virtual, patatín, patatán. Isto se estaba inventado en moito tempo. Ademais disto, a ópera, por exemplo, en Italia, no século XVIII, a ópera era un espectáculo que todo era de masas, todo o mundo quería ir á ópera. A xente culta, a realeza, por exemplo, a nobreza, todos iban á ópera. Como ahora, os asentos máis caros eran para eles. Tiñan máis pasta, pagaban a platea. Pero que toda a clase social quería ir á ópera. Pensade que a ópera era o gran hermano da época. Era o pop, a música culta da época, todo xunto. Era o fútbol da época, casi. Todo o mundo quería ir á ópera. A medida que subías nos palcos do teatro, pois a xente era máis humilde, probablemente, pero tamén querían ir á ópera. Hoxe en día, eso é un cliché tamén, hoxe en día a xente moita di que non vai a un concerto en vivo dunha orquesta como na que traballo eu, por sorte. Real Filarmonía de Galicia, foi un pouco así de publicidade. Porque é caro. Non é caro ir a un concerto. Costa igual ou menos que cine con patacas ou con unha Coca-Cola. Patacas non sei. Costa o mesmo ou menos. Pois seguimos subindo no teatro, chegamos ao Galiñeiro, verdad? Sabedes que hai a parte esa que se chama o Galiñeiro? Os teatros. O Galiñeiro estaba xente máis humilde. Bueno, pois no Galiñeiro, o mellor, eu teño a idea de que seguramente estaban tan lonxe da escena que non escoitaban moi ben. Entón, ali pasaría de todo. E cando digo que pasaba de todo, seguramente pasaba de todo. Ben, polo tanto, a ópera pareceme o paradigma da música clásica en directo. Isto que escoitamos agora, ou que vamos a escoitar, é a seguinte do Trivial, vale? Non sei se se escoita ou se vai ir escoitando. A ver se sodes capaces de saber a que película pertence. Porque se pensamos nunha evolución lóxica da ópera dos nosos tempos, aínda que facemos óperas, hoxe en día hai ópera contemporánea, en linguaxes de vanguarda, por exemplo. Pero a ópera, a evolución lóxica, é o cine. Que sería de moitas películas sin as bandas sonoras, verdad? Pensade as vosas películas favoritas, moitas escenas sin a música. Volva de quitala. A ver se sodes capaces de saber a que película pertence isto. E se xa sabedes o autor, xa de para nota. Vale, esta música que eu saiba non pertence a ninguna película. Esta música foi escrita hai 100 anos. É un fragmento dunha obra máis grande. A pregunta do Trivial é, como sempre, a que obra pertence ao compositor? Vou vos dar unha pista un pouco máis friki. Estreouse no 1918. 20 anos antes, H.G. Wells escribiu a súa novela de culto A Guerra dos Mundos. Hai unha certa conexión, eu penso que non se coñecían entre eles, pero hai unha entre o compositor H.G. Wells, pero hai unha certa conexión entre esa novela e este fragmento, a ver se atopades. Eu non quería irme daqui sin facer unha pequena alusión á música na educación. Controversia actual, non? As humanidades están acotándose moito. Eu penso que a música é unha materia perfecta. Pensade a nivel cognitivo, a nivel psicomotriz. Fomenta a cooperación, o traballo en equipo. Eu tiña un profesor de matemáticas, eu era malísimo en matemáticas. A pesar de que o meu pai, aparte de violinista, era profe de mates. O
principio, eu saílle rana totalmente. Tengo un amigo que foi profesor meu de matemáticas que sempre me vacila con que me dedico a facer matemática aplicada, non? Toda a miña vida. É certo, finalmente a música é super completa. Hoxe estivemos xogando un pouco coa música aquí. Animo vos a que descubrades a música clásica. Pensad que antes que clásica é música. E moitas das músicas que máis nos gustan veñen desta. Non quería rematar a miña charla sin facer unha última ou trivial. Esta vez, música que sai noutra película. Película do ano 2003, creo recordar. Película de aventuras, temática histórico-marítima. Sai nos créditos finais. Serán os meus créditos aquí tamén. Entón, como no principio, pois se me podes axudar sería guai. Se podes facer este ritmo. No, este. Eco, ese. Gracias. Moitísimas gracias. Como dixen antes, hoxe xogamos un pouco coa música, pero penso que non se debe xogar coa música, nin coa cultura, nin coa arte, porque podemos pagalo por xeracións. Entón, animo vos a que afundades a vosa experiencia na música en xeral, saibades discernir cando entretén e cando ten que mover. Moitas gracias.